Señor Caballero, señora Presas, non me parece xusto que vostedes poñan en dúbida o traballo que se ten desenvolvido por parte do tecido empresarial, por parte dos axentes económicos e sociais e por parte do conxunto do tecido productivo. Levamos traballando 6 meses coa ausencia da oposición en Galicia para conformar unha candidatura que sexa competitiva. Os axentes económicos e sociais están facendo achegas, o tecido productivo está facendo achegas, o Goberno está identificando proxectos que podan permitir unha maior competitividade das diferentes iniciativas e, lamentablemente, a oposición simplemente está ausente e, con iso, dende logo, non están sendo útiles os galegos e as galegas que é o mandato que teñen como diputados. En calquera caso, a candidatura galega vai a continuar. Vai a continuar, en primeiro lugar, con un proceso consultivo que vai a seguir aberto. E, polo tanto, o Goberno vai a seguir aberto a incorporar cantas propostas se poidan identificar por parte do diálogo social, por parte desta comisión, por parte do tecido productivo, por parte das diferentes consellerías da Xunta de Galicia para conformar a mellor candidatura posible, porque o noso obxectivo é obter o maior retorno posible.